Xa está aberto o prazo para inscribirse nunha nova edición de Marcha contra o Cancro, a andaina que organiza cada ano a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro en colaboración co Concello de Boiro. Será o 21 de xuño con saída a partir das 11 da mañá dende a Praza de Galicia. O percorrido vai ser de 5 km, un percorrido faciliño, no que se vai percorrer dende o río Obreiro ata o paseo marítimo de Barraña, o estuario do río Coroño e regreso de novo aquí á Plaza de Galicia, a plaza do Concello. Bueno, a andaina vai ter un prezo de 8 euros e para persoas adultas e 5 para nenos e nenas ata 12 anos, que serán para a loita contra o cancro, non? Bueno, as inscripcións están abertas e pódense facer na farmacia Ortopedia Ana Torrente, na Garía Sargadelos, Modas Nati ou mesmo na asociación. Ademais destes puntos de venda, a asociación instalará mesas informativas os martes e os sábados na Rúa Peonil. Vamos a estar xa mañán, sábados, quedannos 2 sábados e 2 martes. Estamos un pouquiño floxos, por iso vos pido, por favor, que nos axudedes en esta andaina, que para nós é tan importante, porque sabedes que este diñeiro é para a investigación. Entonces, estamos así en un punto un pouco con necesidades. Entonces, nada, decirvos, repetir o do señor alcalde, que tendes os puntos de inscripcións, aparte a calle peatonal que vamos a estar nós, gracias a Gadis que nos dona a fruta, a frutería Nati, a frutería Reijosa, que están aí todos os anos colaborando coa fruta,